Obrigada, sen explicacións, co prato diante, ameazándome con engordar. Xa é a segunda vez que me ingresan, saben de sobra que non o vou conseguir, que estou demasiado perdida. Pero quizais non é mala idea acabar co plato. De todos os xeitos non teño por que engordar o que como, hai outros métodos, e non se darán conta. Só verán o plato baleiro. A comida do hospital é unha merda. Xa antes de enfermar disto non me gustaba. Esas bandexas que recociñan todo, o arroz duro, a carne fría e as sopas radioactivas que non toma nin Dios. E aínda por riba teño anorexia. <laughs> Hai que foderse. Se me trouxeran, non sei, chocolate. Bueno, no, iso ten a hostia de calorías. Fai un frío aquí dentro. Pola fiestra só se ven nubes grises, os lóstregos dunha cicloxenia explosiva que concorda cos meus sentimentos. Iso é máis o edificio de enfronte, onde enfermeiras bordes corren cos expedientes da xente. Cinco veces á maldita vía para hidratarme. Teño a man toda amoratada por culpa da súa incompetencia. Sen móvil, sen sala de xogos, sen deixar pasar a miña nai, os meus amigos. Nada, ti, cúrate, aí, recluída, como nunha peceira, onde solo se preocupan de se comes e de poñer a maldita vía. Ben. E o meu mozo, a cara que se lle quedou nas portas do hospital. Vale, céntrate. Calma, Rose. Tes que facelo por eles. Corta o maldito filete e traga. Canto antes termines, menos sufres. Non podo máis. Valéralle con medio plato e se non, allora auga. Auga. Necesito beber, así será máis sinxelo devolver as calorías que inxerín. Teño un burato negro acubillado no peito. As sombras devóranme. A desesperación apodérase de min. Abrirei o baño e farei o previsto. Non me digades que está mal, non me xulguedes. Vós na miña situación tamén o faríades, non? Xa non teño ansiedade. As luces acéndense e camiño cara á cama perdida, coa colúa suarenta e a expresión macabra na cara. Mais, con tranquilidade contradictoria intento poñer a mente en branco. Mais as sombras do meu pensamento ameazan con volver. Dóeme o corpo, fráxil, débil, só ósos. Decido fuxir dos meus pensamentos. Érgome, sí, erguereime, farei algo de proveito, ler, distraerme. O chan está xeado, como os meus pés, e o ceo nuboso oprímeme como unha faixa. Sinto sobrepeso, sí, sobrepeso mental. É imposible, o control descontrolado que tento demostrar vai acabar comigo. Morro un chisco cada día cando miro no espello a obesidade que esta maldita enfermidade me fai ver. Sinto tamén soidade, o tempo párase, estou deixándome levar, non quero xa nin vivir. Mais, por que rendirme? Vós non vos rendiríades, non si? Rendirse non está ben.